Tres camiñantes avistaron a un centenar de voitres na Serra do Barbanza, un espectáculo natural único, xa que non é habitual ver a tantas aves xuntas na zona. O domingo foi un día para o recordo dos tres camiñantes que facían unha ruta pola Serra do Barbanza e presenciaron un espectáculo único na natureza, un cento de voitres voando sobre as súas cabezas. Era unha xornada normal para eles que mudou cando se toparon de forma casual con estas aves. Normalmente facemos senderismo, carreiras de montaña, estábamos facendo un entreno de mañán moi cedo, pola zona da Curota, xa arriba no pico de todo, tirando nos eólicos cara ao son. Nada, íamos correndo e a 50 metros empezaron a salir páxaros moi grandes e non sabíamos o que era, porque non é algo normal velos por aí. Cando nos dimos conta, pois eran uns buitres. Claro, ver tantos é un espectáculo velos porque non se ve por aquí normalmente. Non podes ver un a mellor ou así, pero eu nunca os vira por aquí. Hai xente que di que os veu, pero nós nunca os víramos. A súa rutina dominical soe ser a mesma, van pola Serra do Barbanza a adestrar, pero nesta ocasión atopáronse con este espectáculo inesperado. Salimos de Vañiclán, baixamos a Puebla, seguimos polas piscinas, temos toda a volta, foron 16 km, e no medio nos encontramos o espectáculo, porque é un espectáculo, nesas horas ver salir tanto bicho tan grande que non é normal ver por aquí. A primeira vez que viron os voitres estaban pousados nunhas rochas. Nos levantamos o vuelo porque pasamos a 50 metros deles, entón molestámonos, saliron dúas bandadas, unha hacia un lado e outra hacia outro, posáronse noutras pedras un poquinho máis adiante e uns xa quedaron dando círculos, voando. Bueno, les van cas térmica, non van voando, non daban nin as alas, eles estaban voando, estaban ca térmica aguantándose ali. Supoño, xa buscando igual comida ou que non fóramos, nos puxemos nas pedras, estivemos vindo un poquinho o espectáculo e xa non fomos. Este fenómeno non é nada habitual, xa que na zona non hai poboacións de voitres. Aquí non hai, polo que preguntamos, falando con xente que sabe do tema, non hai ninguna población que este establecida por aquí. Non é o máis cerca, pois no Caurel, o mellor, que pode haber algúns por aí, xa na zona de Portugal, no Douro, pode haber. Pero por aquí na zona Barbanza non hai nada establecido. Veñen a buscar comida, o mellor, ou cas térmicas, desplázanse, pero non é normal velos. Vamos moitas veces fora de aquí, a picos de Europa, entonces aí sí que velos, que cando ves xente hasta velos, porque non é algo habitual, ou ves un quebrantahuesos, é un espectáculo velos. E aquí velos, pois é unha... Se estuveran aquí establecidos estaría cheo de xente mirando seguro. E afirmou que o máis rechamante foi a cantidade de aves que estaban xuntas na zona. Preguntamos a xente, bueno, Manolo, que tamén éramos tres, Manolo Pérez e eu, falou con xente de algo de medio ambiente, algo que saben do tema, e preguntou, e dixolle que sí, que eran, non hai población establecidas, e que podían estar buscando comida simplemente, que desplazas con comida, pero un grupo tan grande non se puderon decir tampouco, porque eran demasiados. Nos contamos así, cando saliron, contamos un grupo inteiro voando, contamos grupos de 10, 20, 30, 40, 50, había máis de 100 no momento, nese momento había máis de 100, salieron de dúas bandadas, e tantos é moi difícil verlos. Un episodio único o que viviron o domingo na Serra do Barbanza e que dificilmente se poderá repetir.